Ola a todas e a todos, son Pablo Fernández Mirás, o editor da antoloxía poética Antoloxía da Poesía en Galego Ernesto Guerra da Cal, publicada recentemente na editora A Través, e quería vos comentar un bocado como foi o traballo deste libro, que basicamente consistiu en pesquisar todas as publicacións do autor de poesía desde 1959, que publicou o primeiro poemario, Lúa de Alén-Mar, até o último poemario editado e os reeditados tamén pola Asociación Galega da Lingua, a GAL. Pois, basicamente, após conseguir toda esta información e facer diversas pesquisas, pois decidín facer unha cribaxe, seleccionar quais eran os poemas máis representativos do autor, mantendo os que son de tipo biográfico, sobre todo, para termos unha idea da súa vida, podermos entender mellor a súa poesía, tamén pois, mantendo as diversas temáticas que trata ao longo pois, de toda esa traxectoria poética. Manteño nesta antoloxía as formas dos poemas, é dicer, Guerra da Cal ten unha forma de estruturar os poemas bastante visual, que se por acaso decidise prescindir desa parte, non estaríamos a perder unha parte tamén esencial da súa poesía, non esa forma tan vanguardista que ten de colocar os poemas e que tamén, en certa medida, pois, axuda coa súa leitura. Entón, mantiven esa estruturación, mantiven tamén todos os pés de páxina de edicións anteriores, combinei diversas edicións para manter tamén data e lugar onde foron feitos os poemas, sempre que posible, e pronto, toda a información que conseguín manter, pois mantive dentro desta edición. Que pretendo con esta obra, o que pretendemos, pois, ao final, é resgatar máis unha figura da nosa literatura que, aínda que periférica, pois, ten unha grande importancia e que debería ser coñecido e recoñecido dentro do noso campo literario. Por iso, decidín facer este traballo e agradezo moito a editora por teren aceitado este repto que foi, pois, non somente conseguir a información, senón editar todo isto, sobre todo a persoa que fixo a diagramación. Quería agradecer profundamente o seu traballo, porque foi bastante insistente e tivemos de facer moitas correccións e finalmente eu acho que ficou un traballo óptimo. E nada máis, unhas boas leituras para todas e todos, grande abrazo e vémonos na próxima.